Bueno, empezamos. Bos días, rematado o Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que debatimos e aprobamos. O primeiro, acordo a proposta da Consellería de Educación e dentro da liña que hai tempo siga a Xunta de Galicia respecto ao convencemento, o noso convencemento de que é básico que o alumnado adquira competencias digitais, que é algo imprescindible na súa formación, sobre todo de cara ao futuro, pero que ten que ser dun xeito seguro e tamén dun xeito crítico e con consciencia de todo o que isto supón. Eles mesmos, os docentes e as familias. Por iso queremos ser pioneiros, imos selo en España, cando se aprobe por lei o uso das tecnoloxías nas aulas, coa futura Lei de Educación Digital, pero queremos, ao marxen desta lei, ir dando pasos para que os centros educativos sexan contornas digitais, seguras, saudables, onde se formen persoas que no futuro fagan un uso consciente e responsable da tecnoloxía. E por iso se aprobamos o plan integral de benestar digital, que o que quere é promover o uso responsable e axeitado, como decía, da tecnoloxía entre o alumnado, as familias e o profesorado. Ten dotación orzamental importante, 7,4 millóns de euros, para ir implantando ao redor de medio cento de medidas entre este ano e o ano 2030. Ten varias novidades, pero unha das máis chamativas é que queremos poñer en marcha un contrato voluntario que sería asinado entre o centro e cada alumno, por suposto de acordo coa familia, para regular o uso das pantallas polo alumno fora do horario escolar. Este contrato, xa digo, este acordo, incluiría unha serie de obrigas para o alumno sobre tempos e horarios no uso de dispositivos digitais fora do centro escolar. Esta é unha medida chamativa. Había outras medidas, pois, por exemplo, buscar que os alumnos aprendan a identificar, a analizar e verificar contidos digitais para previr a difusión das fake news, das noticias falsas. Tamén haberá unidades didácticas para identificar e reflexionar sobre as principais vulneracións que se dean ou se poidan dar dos dereitos nun mundo digital, formación específica para axudar as familias a hora de xestionar o uso de tecnoloxía por parte dos seus fillos e fillas e resolver as dúbidas que poidan ter, tamén a aplicación deste contrato que antes me refería, e tamén cursos, por suposto, para mellorar as habilidades digitais do profesorado. En definitiva, xa digo, máis de medio cento de medidas para buscar seguir dando resposta á demanda da comunidade educativa para avanzar nunha formación digital segura e responsable. Outro cambio de acordo, outro acordo a proposta da mesma Consellería, pero na súa vertiente de responsable do I máis G máis I en Galicia. Hai uns meses pusemos en marcha, en funcionamento, a liña cuántica máis longa de España, entre Santiago e Vigo, o novo edificio do Centro de Supercomputación de Galicia, o CESGA, que vai albergar un novo computador cuántico, é outra mostra desta aposta. E outra máis sería pois, a participación de Galicia no primeiro centro de excelencia cuántica en Europa. Todo isto forma parte, xa digo, dunha aposta por ocupar un lugar moi destacado no noso país en canto ao avance das novas tecnoloxías, das máis avanzadas, as cuánticas, aposta, en definitiva, polo I+D, e dentro desta aposta, hoxe, tomamos un novo acordo que supón que o CESGA, o Centro de Supercomputación de Galicia, vai se aliar con dúas das tres universidades públicas de Galicia, coa de Santiago e coa de Vigo, para crear dous laboratorios, un en cada universidade, de investigación cuántica. 4,6 millóns de euros imos destinar a estas instalacións. Unha estará que imos facer en alianza coa Universidade de Santiago no Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, que existe, que depende da Universidade de Santiago, que está aquí nesta cidade e que vai albergar un centro especializado en resolver problemas da física de partículas e da física nuclear. Imos destinar dos 4,6 que lles decía 2,2 millóns de euros a este
centro especializado. E despois o segundo laboratorio, o segundo centro, que vais a facer en colaboración, en alianza coa Universidade de Vigo, estará situado en instalacións do Centro de Investigación en Tecnoloxías de Telecomunicación, o Atlantic, que está en Vigo, depende desta universidade. Aquí destinaremos 2,4 millóns de euros. Este laboratorio vai se especializar en computación cuántica óptica para aplicación, sobre todo no eido da logística e da sanidade. Xa digo, dúas novas instalacións que permitirán seguir ocupando posicións punteiras na investigación relacionada con todo o que ten que ver coa física e coa enerxía cuántica. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe seguimos desenvolvendo todas as potencialidades que ten un portal digital dirixido ao eido cultural, impulsado pola Xunta de Galicia e que xa ten moitos usuarios e que queremos seguir desenvolvendo. Estou falando da plataforma, do portal Galicia Patrimonio Digital de Galicia, coñecido como Galiciana. É un portal no que a cidadanía e os investigadores culturais e os profesionais poden acceder a documentos culturais ou históricos digitalizados. E hoxe o que fixemos foi seguirlo desenvolvendo e demoslle luz verde a poñer en marcha dous novos servicios nesta plataforma galiciana. Un para consultar cabeceiras de prensa e outro para consultar documentos que teñan que ver con acontecementos históricos sucedidos en Galicia ou cos que a nosa comunidade teña algún tipo de relación. O primeiro vai permitir acceder a documentos concretos de máis de 800 xornais e revistas publicadas dende principio do século XIX, dende 1800 ata os nosos días, que teñan algún tipo de relación, algún tipo de nexo cultural, e o outro, o Arquivo Digital de Galicia, vai estrear un espazo no que consultar máis de 42.000 documentos sobre fitos históricos relacionados con Galicia. Ademais, incorporaremos un motor de búsqueda para facer consultas con a linguaxe máis coloquial, máis sinxela, máis directa, para que poidan acceder máis persoas e se poidan facilitar máis as búsquedas tamén destes novos contidos que acabo de anunciar. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, dentro das súas competencias en xestión de residuos e coa intención de ir conquerindo unha Galicia cada vez máis verde, hoxe acordamos destinar 5,1 millóns de euros neste ano 2026 para colaborar cos concellos e permitir que melloren a xestión e tratamento dos residuos municipais. As axudas para que serán? Pois para mercar camións, colaborar na adquisición por parte dos concellos de camións de recollida de lixo, para instalar novos puntos limpos, para mellorar no tratamento de residuos téxtiles e, por primeira vez, estas achegas van permitir que os concellos poidan avanzar na digitalización da xestión dos seus servizos e, polo tanto, poidan calcular mellor cales son as circunstancias, que tipo de residuos xestionan, recollen, xestionan, os hábitos da cidadanía, que tamén se poda mirar todo isto. Haberá axudas para a digitalización de todo isto e, a partir desa digitalización, poder obter e tratar todos eses datos. Voume agora ao sector primario. Hoxe, a proposta da Consellería do Mar, acordamos lanzar unha convocatoria para axudar as pequenas e medianas empresas de transformación dos produtos do mar en Galicia, axudalas colaborando nos investimentos que queiran facer. Son 14 millóns de euros para que realicen mellora nas súas instalacións, que lles permitan ofrecer novos produtos, ser máis eficientes e tamén reforzar as condicións nas que desenvolven o seu labor os traballadores que teñan. Decía, está dirixida a pequenas e medianas empresas de procesado de peixe e moluscos e as axudas poderán chegar ata un 50% do investimento e incluso chegar ao 100% se se considera que este investimento ten un interese marcadamente colectivo ou marcadamente innovador. Sigo no sector primario, sigo nas axudas relacionadas á proposta da Consellería de Medio Rural coa viticultura. Hoxe aprobamos a distribución das axudas que se convocaron no seu momento de 3 millóns de euros para colaborar na reestructuración e reconversión de viñedos en Galicia. Ao final son 130
32 produtores, adegas, as que se van beneficiar destes 3 millóns de euros para que poidan seguir mellorando a xestión das explotacións, para que poidan cambiar, optar por variedades de uvas que sexan máis rendibles, que estean mellor adaptadas ao cambio climático ou que permitan incrementar a competitividade das súas colleitas e a produción dos seus viñedos. 3 millóns de euros, aprobamos a distribución, son 132 as adegas e os produtores beneficiados. E outro acordo, tamén a proposta do Consello de Medio Rural, importante, imos seguir desenvolvendo e procurando que cada vez máis agricultores, cada vez máis gandeiros, contraten seguros agrarios. Por lo tanto, o que facemos é destinar, foi o que acordamos hoxe, 9,5 millóns de euros para axudarlles no pago das primas, no custe das pólizas. As axudas poden chegar, dependendo do tipo de risco cuberto e do tipo de persoa que solicite ou instalación, poden chegar ata o 75% do custe da póliza e con elo buscamos cubrir todo tipo de riscos, desde os que agora teñen unha cobertura máis xeral, como é a recollida, os gastos de recollida cando se produce a morte dun animal, perda de colleitas, incidencias na produción, na maquinaria, en definitiva, ir promocionando e estendendo a cobertura de seguros agrarios na actividade do sector primario en Galicia. Outro acordo, hai varios a proposta do Consello de Medio Rural, este nos leva a destinar unha cantidade importante, ben é certo que en 3 anos, dende este ano ata o ano 2028, 19 millóns de euros para apoiar as industrias galegas de transformación de produtos agrarios. Hai alrededor de 1.400 empresas en Galicia que se dedican a esta actividade, a maioría delas pequenas e medianas empresas, 35.000 empregos entre as 1.400 e unha facturación de casi 13.000 millóns de euros ao ano. Por lo tanto, un sector moi importante e por eso decidimos destinar en 3 anos 19 millóns de euros para axudarlles na súa actividade. Vai haber unha liña destinada a que estas empresas reduzan os gases de efecto invernadoiro e poidan mellorar a eficiencia enerxética das súas empresas, das súas actividades, e tamén outra liña destinada a colaborar con elas en investimentos que supoñan mellorar os procesos que realizan de transformación de produtos agrarios, o rendemento económico, producir novas liñas, novos produtos ou intentar chegar a novos mercados. Por lo tanto, estas achegas van permitir axudarles na construción, reforma ou compra de novas instalacións, a adquisición de maquinaria ou equipos tecnolóxicos, programas informáticos e tamén, porque cada vez se dá máis, os custes de rexistro de patentes, dereitos de autor ou marcas dos produtos que transforman. Ben, isto sería respecto ao sector primario. Hai un acordo que afecta aos empregados públicos da Xunta de Galicia, a proposta da Consellería de Facenda. Hoxe, o Consello deulle o visto e prace, aprobou a que nesta mesma semana se proceda ao aboamento do incremento salarial do 2,5% que corresponde ao ano 2025 nos salarios dos empregados públicos autonómicos. Vai ser nun pago único, no que se ingresarán as subas correspondentes ao ano que acaba de rematar, con efectos retroactivos dende o 1 de xaneiro. Saben vostedes que isto é normativa básica. O procedimento normal sería que estas cantidades viñeran reflexadas nos orzamentos xerais do Estado. Todos sabemos o que pasa cos orzamentos xerais do Estado. E, polo tanto, o Goberno Central non lle quedou como solución para proceder á suba dos seus empregados e tamén que se poidera aplicar no resto das administracións públicas, a aprobar o decreto que aprobou no mes de decembro para actualizar os salarios públicos con respecto ao ano 2025 e tamén para o ano 2026. E, polo tanto, o que se vai facer é un pagamento único, como lles decía, esta mesma semana, dese 2,5% dende o 1 de xaneiro do 25 e tamén xa a nómina de xaneiro reflexará a 1,5% de aumento acordado para este ano 2026. Por lo tanto, os empregados públicos da Xunta de Galicia cobrarán desde este mes un 4% máis do que percibían
a 31 de decembro do ano 2024. Isto supón un investimento, unha cantidade que estiñará a Xunta de Galicia de 231 millóns de euros para as arcas autonómicas. Estou falando da suba de 2025, dende 1 de xaneiro, e da que correspondería a exercicio pechado cando remate o ano 2026. Cambio de consellería de acordo. A proposta da Consellería de Política Social, seguimos tomando acordos dirixidos a beneficiar e a axudar as ao redor de 7.600, algo máis, familias monoparentais que existen a día de hoxe en Galicia. Fomos unha das primeiras comunidades en otorgarles un recoñecemento especial. Xa van 15 anos desde que estas familias monoparentais contan en Galicia con un certificado oficial que acredite esta condición que expide a Xunta de Galicia, que lles dá vantaxes en materia de vivenda, acceso a escolas infantís ou outro tipo de axudas. É certo que o Goberno Central comprometeuse a aprobar unha lei de familias monoparentais. A realidade é que a día de hoxe non o fixo, sigue demorado, e, polo tanto, a día de hoxe non existe a nivel estatal un certificado como o que, insisto, existe hai 15 anos en Galicia. Bueno, mentras frente a este inmobilismo respecto a este colectivo do Goberno Central non seguimos dando pasos, e o que fixemos hoxe foi aprobar a posta en marcha do Rexistro de Familias Monoparentais de Galicia, que vai permitir solicitar ou renovar este certificado de forma sinxela, coa menor burocracia posible, entrar en funcionamento de xeito inmediato e, aparte da xa existencia deste certificado, insisto, dende hai anos, agora a súa renovación, gracias a este rexistro, aparte de que será unha constancia fidedigna de todas estas familias perfectamente acreditadas, a renovación do certificado será moito máis sinxela, que ademais será unha reivindicación que facían as asociacións que representan a estas familias. Cambio de Consellería de Acordo, Consellería de Sanidade. Tomamos un acordo para reducir as enfermedades de transmisión sexual e, polo tanto, mellorar a calidad de vida dos pacientes deste tipo de enfermedades en Galicia. Falamos de máis de 30 tipos de infeccións que están calificados como ETS, como enfermedade de transmisión sexual. É certo que o caso do VIH durante moitos anos foi a que presentaba un maior número de pacientes, pero é certo tamén que, afortunadamente, o número foi decrecendo durante estes anos, pero outras infeccións, xa digo, son máis de 30, están experimentando un repunte. Fomos pioneiros no seu momento na vacinación fronte ao meningococo B, que protexe contra a gonorrea, por exemplo, en grupos vulnerables, e levamos anos realizando campañas de prevención contra o contagio das ETS, as enfermedades de transmisión sexual. Queremos dar un paso máis e hoxe o que fixemos foi aprobar o Plan Galego contra as infeccións de transmisión sexual. Empeza este ano e tería vixencia ata o ano 2030, en unha dotación orzamentaria importante, casi 200 millóns de euros, 195 millóns de euros. Cal é o obxectivo? O fundamental, a través de unha serie de medidas, pois reducir ao redor dun 5% anual, é dicir, cando rematara a vixencia, sería un 25% de reducción da incidencia actual das ETS, das enfermedades de transmisión sexual, en Galicia. Hai varias novidades, haremos conta, por suposto, serán explicadas estes días pola Consellería de Sanidade, pero a principal é que vaya unha abordaxe integral. É certo que ata agora había unha incidencia moi especial na reducción da transmisión do VIH, pero, como decía antes, isto se está conseguindo, pero ao mesmo tempo está aumentando o contagio de outro tipo de enfermedades, e agora o que se vai facer con estes 200 millóns de euros é facer un tratamento e unha perspectiva integral de todas as enfermidades, máis de 30 deste tipo en Galicia, da súa prevención e intentar reducir a súa incidencia. Hai moitas medidas, por exemplo, mellorar o sistema de vigilancia epidemiolóxica, monitorizando a evolución, detectando grupos vulnerables ata agora non coñecidos ou detectados, ampliar, moi importante, o diagnóstico precoz, facilitar o acceso a probas gratuitas e promover a autotoma de mostras nos domicilios, nos grupos considerados de maior risco, seguir realizando cribados de VIH ou hepatite C e B nos grupos de idade con maior incidencia, ademais, isto facelo tanto na atención primaria
como na atención hospitalaria, en definitiva, unha serie de medidas con ese objetivo de reducir en 5 anos nunha cuarta parte a incidencia destas enfermedades en Galicia. Cambio de acordo de Consellería no objetivo, en os acordos que traemos todas as semanas de doblar o parque público de vivendas, hoxe autorizamos licitar a redacción do proxecto e inmediatamente, cando este redactado, licitar as obras para construir 264 novas vivendas de promoción pública na cidade de Coruña, no barrio de Susán. O investimento vai ser de 50 millóns de euros na construción destas 264 novas vivendas de promoción pública. Vanse construir nunha parcela que xa é propiedade da Xunta de Galicia, por lo tanto, isto axilizará moito todos os trámites e a execución de obra e a día de hoxe temos en marcha casi 500, 476 novas vivendas de promoción pública na cidade da Coruña con estas 264, as que agora se vai facer o proxecto, inmediatamente se procederá á súa execución unha vez licitada a execución das obras. Penúltimo acordo, a proposta da Consellería de Economía afecta a un importante fondo, orixen financiamento europeo, destinadas a zonas con especiais dificultades. Estou falando do Fondo de Transición Xusta, que é un fondo específico que a Unión Europea ten en marcha para axudar a revitalizar a economía das zonas que poderán resultar especialmente perxudicadas por medidas tomadas cun ámbito global, un ámbito europeo. Aquí, este fondo que trata de revitalizar as zonas que foron afectadas polo peche de centrais térmicas dentro do proceso de descarbonización iniciado a nivel europeo ou de explotacións mineiras. Vostedes, nos últimos anos, procedeuse o peche de dúas centrais térmicas en Galicia, a central térmica de Meirama e a central térmica de As Pontes, as dúas na provincia da Coruña, por lo tanto, este fondo de transición xusta, este fondo específico, vai dirixido a revitalizar, un xeito de revitalizar é financiando novos proxectos empresariais na provincia da Coruña. Por lo tanto, o que facemos hoxe é un doble acordo. O global, este fondo de transición, son 100 millóns de euros, xa digo, para atraer proxectos industriais e apoiar as PEMES na provincia da Coruña, e dentro destos 100 millóns, 102 exactamente, o que facemos por unha banda é convocar por primeira vez unha liña de axudas de 80 millóns de euros para apoiar grandes iniciativas empresariais desde o punto de vista da creación de emprego, orientadas á reindustrialización das zonas máis directamente afectadas polo peche destas centrais térmicas e dentro destas zonas se considera a totalidade da provincia da Coruña. 80 millóns de euros convocamos esta liña de axudas para que concurran grandes proxectos, grandes iniciativas empresariais. Teñen que implicar un investimento mínimo de 10 millóns de euros e deberán realizarse nas comarcas de Ordes, Eume e nos concellos de Laracha, Carral, Ortigueira, Cerdido e Mañón. É dicir, estes 80 millóns de euros, terían que ser para proxectos nos lugares que acabo de decir e podrían recibir investimento mínimo de 10 millóns de euros e en función do investimento podrían recibir ata 30 millóns de euros por proxecto. E despois, dentro destes 102 millóns de euros, habería unha convocatoria de 22 millóns de euros para préstamos parcialmente responsables e con un interés moi baixo para pequenas e medianas empresas, estas sí, localizadas en toda a provincia da Coruña, sin esa restricción territorial a que me refería antes para os proxectos empresariais e serían créditos para creación de novas empresas ou ampliación das xa existentes. E último acordo, que explicará ahora máis polo miúdo o conselleiro de Emprego, ten que ver cun decreto que hoxe aprobamos para regular de xeito pioneiro, imos ser os primeiros que no noso país, en España, regulemos as chamadas microcredenciais, que o que buscan é adaptar cada vez máis a oferta formativa dende o eido público ás necesidades reais do tecido empresarial. Por tanto, son formacións breves, flexibles, incluso á carta, para atender novas circunstancias, novas demandas que xorden, a veces moi rapidamente, e necesitan tamén unha resposta moi rápida, no mercado laboral. É a liña que está marcando a Unión Europea, que insta cada vez máis a poñer o foco
nesta microformación, nas chamadas microcredenciais, formacións de curta duración e adaptadas a necesidades puntuais, moitas veces, de produción. Por lo tanto, hoxe aprobamos este decreto para mirar a formación dos traballadores e dar resposta ás necesidades das empresas, e este decreto, que lo explicará o conselleiro, fixará os requisitos para crear e impartir estes cursos e tamén para recibir a certificación acreditativa desta formación, de haberse beneficiado desta formación. Para máis detalles, dou a palabra ao conselleiro. Moi bo día. Gracias, presidente. Como acaba de trasladar o presidente, podemos decir hoxe que é un fito pioneiro, efectivamente, a aprobación deste decreto, porque somos a primeira comunidade autónoma que, acollendo as recomendacións da Unión Europea, regula, especifica este marco de microcredenciais para o traballo, o marco galego de microcredenciais para o traballo, non? Eu vou tratar de explicar nesta diapositiva, ou vou explicar nesta diapositiva, o que son as microcredenciais. Primeiro, o que é a definición legal, non? Que atendes aí, tal e como reflicte a norma, as microcredenciais son certificacións digitais que acreditan un coñecemento, unha capacidade ou unha competencia específica adquiridas a través dunha experiencia de aprendizaxe breve, estruturada e orientada ao mercado laboral. É dicir, formación de curta duración, artigo 16 do decreto sitúa o mínimo 10 horas, o máximo 100 horas, a carta, en función das demandas das propias empresas que van a contratar, que poden ter unha necesidade. Se se pensa nunha empresa periodística, pois se hai que dar algún tipo de formación dunha competencia específica, esa formación se pode crear pola empresa, se define o seu contido, se dá a súa duración, que ten que oscilar entre as 10 e as 100 horas, dixéramos que é un pouco o abanico, e a partir de aí se pode certificar como microcredencial, non? Co obxectivo de que, ademais de ter ese coñecemento a persona que o reciba, poida tamén certificar e poida acreditar de cara a outras empresas, por exemplo, que ten ese coñecemento. Ademais, neste marco regulamos unha participación moi importante das empresas que están xerando esa necesidade de formación, todas as empresas, en definitiva, que contratan. Logo explicarei con algún exemplo como creemos que debe de funcionar este ámbito. En definitiva, e tamén o decía o presidente, levamos xa tempo traballando na formación para o empleo, cara a un modelo formativo que teña unha formación áxil, flexible, moi importante, que se adapte canto antes ás necesidades dun mercado laboral cambiante e personalizada. Ademais, o decreto ten un sistema de gobernanza aberta, cunha maior conexión co tecido productivo, é dicir, non só falar coas empresas de formación, sino que sexan as propias empresas que van a contratar, as empresas do ámbito económico galego, que determinen as súas necesidades de formación e que, polo tanto, poidan facer esta microformación. O decreto vaise presentar, ou aprobouse hoxe, vai estar no DOGA nos vindeiros días e terá un prazo de entrada en vigor dun mes. E a partir de aí, o que o propio decreto regula é que temos que desenvolver progresivamente este marco galego, non, coa configuración do sistema de calidade para certificar, é dicir, non cualquiera formación pode ser este microcredenciais, senón que ten que ter unha calidade e tamén unha serie de elementos que, dixéramos, tecnolóxicos que van a permitir tamén darlle publicidade ás microcredenciais. A seguinte pregunta é por que este decreto? Por que ter unha norma? Nós creemos que as microcredenciais, e teño que decir que todo isto ven da Unión Europea, a Unión Europea que está dicindo que hai que flexibilizar esta formación, creemos que van ser un recurso estratégico para as empresas, a fin de que poidan ter unha man de obra cualificada e adaptable e que se poida respostar tamén de maneira áxil ás cambiantes demandas do mercado. O que vamos a permitir con isto é que o tecido empresarial poida deseñar formación non reglada, isto non é nin formación profesional, os grados AV, nin as especialidades formativas do SEPE, senón que é formación non reglada, a demanda, é dicir, a medida tamén, e certificar, por parte da Xunta de Galicia, neste caso da Consellería, con axilidade todas esas competencias que, como digo, vayan sendo obxecto das microcredenciais. Buscamos tamén, como non pode ser de outro xeito, colaborar coas empresas. Por iso digo que as entidades xestoras das microcredenciais poden ser as propias empresas que demandan esa competencia.
En cuanto aos antecedentes, decirlle que as microcredenciais, aínda que agora estamos regulando o marco a través deste decreto, pois xa se están desenvolvendo en diferentes programas que ten a propia Consellería. Por citarlle algún, o Galicia Suma Talento, o Plan de Formación a Empresas, abrirá esta semana o plazo de presentación de solicitudes, o Bono Talento a Empresa, ou tamén unha formación destas características que fixemos en colaboración mediante convenio cos clústeres de diferentes sectores económicos estratégicos galegos nos anos 2024 e 2025. Tamén anunciarlles que neste ano 2026, unha vez este aprobado este decreto, pois poñeremos en marcha para o seu desenvolvemento un proxecto piloto de microcredenciais referido a competencias digitais especializadas. Lóxicamente, a resposta de por que este decreto, pois necesitamos un marco estable e adaptable que nos permita potenciar este tipo de formación. Repito que formación non formal, formación non regrada, é diferente da formación profesional e tamén, por suposto, das especialidades do SEPE ou a propia formación universitaria, e así se especifica claramente no propio decreto. Cales son os obxectivos? Bueno, o primeiro, establecer este marco de colaboración. Por un lado, que regulamos claramente que as microcredenciais poden ser promovidas por calquer tipo de entidade ou organización, entidade público-privada con un sin ánimo de lucro. O caso máis claro, a entidade xestora dunha microcredencial pode ser a empresa que demande pois, a acreditación desa competencia. Non? Unha cooperativa galega, logo por aí este exemplo, que necesite pois, especializar a xente en manexo do robo de ordeño, por poner un exemplo, como pode ser cualquier outro. Por lo tanto, esas entidades, a propia cooperativa é a que xestionaría e organizaría a microcredenciai. En definitiva, formación a carta. Non? Pero ao mesmo tempo tamén as persoas destinatarias o que buscamos é darlle unha vía áxil para actualizar as competencias e que haxe un recoñecemento específico de que ten esa formación pola vía do recoñecemento da microcredencial. Non? Ao mesmo tempo, o que buscamos con esta formación de menor duración é ter un sistema de formación continua. Saben que pois tamén é unha das exigencias da Unión Europea que ao largo da vida laboral a xente este formándose continuamente. O mellor pois non están en disposición poder facer esa formación regrada, pero si unha formación non regrada estas características que nos permita xerar perfis máis especializados e que se adapten ás novas exigencias do mercado laboral, que saben todos vostedes que son moi cambiantes. E ao mesmo tempo tamén ese marco de formación continua que sexa o máis inclusivo posible, non facilitando pois a integración ou a formación das persoas con maiores dificultades de inserción laboral, con especial atención àqueles que teñen algún tipo de discapacidade. Non? Como eu decía, na seguinte diapositiva, pois podemos pensar como exemplos en algunha microcredencial para certificar que unha persoa sabe aplicar un novo proceso digital nunha empresa concreta, que pode ser unha cuestión específica dela, ou manter ferramentas de análisis de datos, o programa un robot. Falaba antes dun robo de ordeño nunha cooperativa, é dicir, a entidade emisora da microcredencial sería a propia cooperativa, o contido da microcredencial se referiría precisamente á programación do robot e se expediría un título desa formación. Entendemos que é unha formación pois moi especializada, moi adaptada ás necesidades do mercado. Pero con ese título da microcredencial demostramos de forma clara e verificable, e ademais comprobable por outras empresas que queran contratar esa persoa, unha competencia. Beneficiamos a empresa que necesita o perfil e tamén a persoa traballadora que acredite que ten esa competencia. Non? Ademais, como digo, isto se faría a través da emisión da microcredencial, que vai poderse incorporar, esta é outra das novedades do decreto, a unha conta formativa que teñamos cada un de nós e que se vai a regular no desenvolvemento do decreto. É dicir, todas esas microcredenciais que se vayan facendo estarían incorporadas á conta formativa, o cual debería facilitar tamén a mobilidade profesional do destinatario en liña tamén coas recomendacións da Unión Europea. Buscamos, coas microcredenciais, facilitar ás empresas, reducir os tempos de adaptación aos postos de traballo ás novas tecnoloxías, mellorar os procesos de selección e promoción interna e acelerar tamén a incorporación de talento. Dúas diapositivas máis, próximos pasos, que é o que temos que facer nos vindeiros meses. Agora, aprobar o decreto, como lle decía, entrada en vigor nun mes, e a partir de aí temos que facer, ao longo dos vindeiros meses, en primer lugar, o establecemento do sistema de calidade que asegure o valor, fiabilidade e coherencia das microcredenciais.
vai levar unha parte de calidade interna, un prego técnico pois que ten que regular a Consellería, pero despois unha calidade externa, é dicir, un sistema de acreditación da calidade dun punto de vista externo que haxa entidades que poidan, como digo, acreditar esa calidade. E ao mesmo tempo tamén temos que desenvolver dos instrumentos digitais que fagan posible que as microcredenciais non só sirvan para a empresa que as expide, sino que sexan visibles, comparables e comprobables e que se utilicen con normalidade na contratación, na promoción ou a mobilidade dos traballadores. Estes dous instrumentos digitais son, por unha banda, o portal digital de microcredenciais, é dicir, ter un repositorio de microcredenciais, un espazo común público e continuamente actualizable, que sexa tamén accesible para persoas e empresas que ofrecen consultar cales son as microcredenciais en vigor en cada momento. E, como lle decía antes, a conta persoal de formación accesible online, onde se irán recollendo todas as microcredenciais que vaya tendo a persoa traballadora ou desempregada ao longo de toda a súa vida laboral. Estas ferramentas electrónicas estarán tamén vencelladas a EMI, que, como saben, é a ferramenta de inteligencia artificial que temos nas oficinas de emprego e que é capaz de determinar cales son as competencias máis necesarias neste momento no mercado laboral galego, polo tanto, podemos orientar tamén a nosa formación a dotar a aqueles que están desempregados desas competencias que logo lle van facilitar ou deberían facilitar a súa integración laboral. Todo isto na liña, que sempre decimos, ser unha administración facilitadora, poñer todo enriba da mesa no que se refire ás nosas competencias para acompañar ao noso tecido empresarial co fin de atender, como digo, as necesidades dun mercado laboral que é moi cambiante e que demanda precisamente esta flexibilización da formación. Unha última diapositiva de conclusión, e por facer un resumo do que lles acabo de trasladar, eu creo que é importante reflectir, poñer de manifesto que Galicia é a primeira comunidade autónoma en regular as características, o recoñecemento e a validade das microcredenciais para o emprego, formación non formal, non regrada, de curta duración, entre 10 e 100 horas, adaptada ás necesidades do mercado laboral galego, son as propias empresas, se demandan unha competencia, un coñecemento, os que van a definir esas microcredenciais. Creo, afirmamos que é unha cuestión estratégica co fin de dar resposta a ese cambiante mercado laboral, non só galego, sino a nivel europeo. É algo que nos está advertindo claramente diferentes resolucións da Unión Europea, por citar a do Consello de Europa de 16 de xuño de 2022, lóxicamente, estamos cubrindo un inmobilismo que se está producindo no Goberno Central, que era o que debería ter tamén regulado este ámbito. Nós temos competencias en materia de políticas activas de emprego e por eso nos adiantamos e regulamos a nivel galego estas microcredenciais. Facemos así os deberes, dotámonos de ferramentas, xunto con outras medidas que estamos instalando, que nos permiten avanzar nun modelo formativo para o eido laboral máis áxil e flexible, que contribúa a impulsar as oportunidades laborais e a capacitación continua das persoas, e quero remarcar tanto empregadas como desempregadas, nese ámbito de formación continua ao longo da vida laboral, e que dea resposta a competencias específicas que están sendo demandadas por as empresas, neste caso, por as empresas e por o mercado laboral galego. Moitas gracias. Pues muy bien. Bo día, presidente. Dúas cuestións. A primeira referida ao novo sistema de financiamento do Goberno Central que vai a convocar as comunidades a reunións bilaterais, a parte dese Consello de Política Fiscal e Financiera. Querería saber se a Xunta xa foi convocada, en todo caso, se vai acudir a esa bilateral e se confía en que se poida mellorar o sistema como está agora mesmo de cara a nosa comunidade. E por outra banda, quería preguntarlle, rematou o Nadal, vimos que as urxencias sufriron colapsos importantes, algúns aínda se manteñen, hai malestar entre os profesionais, parece que xa asumimos que no Nadal sempre vamos a padecer saturación. Contempla a Xunta facer algún plan de reforzo específico para sair deste bache? Gracias. Sí, a primeira pregunta non recibimos, por menos que eu teña constancia, non esta mañana ningunha convocatoria para ningunha reunión bilateral. Reunión bilateral xa houbo, a que todos coñecemos,
ni siquiera cun goberno autonómico, un partido que non forma parte dese goberno autonómico, e onde ali se decidiu o que tiña que discutirse entre todos, se decidiu co representante de un partido que sostén a Pedro Sánchez na Moncloa e que ni siquiera forma parte dun goberno. Por lo tanto, cosas están facendo moi mal. O resultado para Galicia xa é coñecido, unha enorme desproporción entre a nosa poboación e as cantidades que se nos asignan, desproporción desfavorable a Galicia. Non se teñen en conta en absoluto os criterios que encarecen a prestación de servicios aquí. Bueno, en definitiva, un resultado absolutamente inaceptable. Parece increíble que se xa defendido por forzas políticas que se chaman galegas. Parece increíble. Por lo tanto, nos imos ir a suposto o Consello de Política Fiscal e Financiera, se levamos moito tempo reclamando todo isto, aí exixiremos explicacións detalladas que, por outra parte, non se deron, é moi difícil dalas cando as cifras que nos adiantan son as que son, e, por lo tanto, o que se fixo foi lanzar todo o que se lanzou a semana pasada e veremos agora cal é o seguinte paso que quere dar o Goberno. O correcto e o axeitado sería o que se vai producir, normal é que xa tivo lugar, como decía antes, esa reunión bilateral, despois vamos os demais a repartir o que quedou, as migallas. Por lo tanto, o noso camiño é o que anunciamos é que iremos a esa comisión onde están todas as comunidades autónomas, a ese Consello de Política Fiscal e Financiera, e onde debería repartirse todo de principio a fin. Dende logo, xa digo que esta cifra que se anunciou para Galicia, nos, desde logo, non a imos aceptar. Respecto á segunda pregunta, bueno, é certo que despois das festas do Nadal se produce este repunte e é certo que se están dando situacións complicadas nas urxencias que se deron tamén outros anos, lóxicamente, donde fora necesario, si que é necesario facer algún tipo de reforzo, se efectuaría. Eu, a día de hoxe, volvo a mandar a mesma mensaxe á poboación de que todas as urxencias son atendidas e que, polo tanto, teñan esa tranquilidade con independencia de que é certo que neste momento se produce unha afluencia moi superior a outras épocas do ano. Hola, bo día. Eu quería facerlle dúas preguntas. A primeira era saber cal é a posición de Galicia con respecto ao acordo da Unión Europea con Mercosur, que está xerando inquedanza entre os gandeiros. E a segunda pregunta é sobre a Deputación de Lugo. Este mércores hai un pleno extraordinario. O PSOE propón a alcaldesa de Burela, Carmela López. En caso de ser elixida, sería co voto de José Tomé. Non sei como ve vostede a situación. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, sí, efectivamente está xerando inquedanza, non só no sector primario en Galicia, en outros moitos lugares do noso país, por lo tanto, e ademais eu podo entender que frente ao que se anuncia, frente ao que supón esa apertura de mercados e, por lo tanto, tamén de chegada de produtos do exterior, iso ten que, é lógico que cause inquedanza. Por lo tanto, nós imos apoiar sempre o noso sector. E creo que apoialo neste momento é ser exixente respecto de que se garanta que esa sinatura dese acordo non se pode facer, e esa apertura de mercados, a chegada de produtos agrícolas de outros países, non se pode facer sin salvagardar que teñen que cumplir, cando menos, as mesmas condicións que se exixen os produtos galegos para ser comercializados. Senón, sería un acordo desigual e sería perxudicial. E, por lo tanto, se esa garantía non se dá, hai que exixila. E, mentre non este totalmente garantido, é lógico que existan esas inquedanzas e non poderíamos dar por aplicable todo o que supón Mercosur. E esta é a postura, sin ninguna dúbida, que ten que ter a Xunta de Galicia nun sector tan importante para a nosa comunidade como é todo o sector primario, que está experimentando nestes últimos anos unha boa evolución, uns bons números económicos, e que se teñen que manter, esta entrada non pode supoñer en ningún caso unha merma desas circunstancias que estes anos, afortunadamente e en xeral, veñen sendo favorables. Respecto da outra pregunta, respecto á Diputación de Lugo, bueno, veremos o que pasa pasado mañán, creo que eu agardo que non se dé o gigantesco exercicio de hipocresía
que sería que se pacte o goberno con quen dixeron que iban a apartar do goberno e que provoca toda esta situación. Había un bipartito PSOE-BNG na Diputación de Lugo, se producen as circunstancias relacionadas co señor Tomé, co anterior presidente da Diputación que todos coñecen, e agora parece ser que se podería dar un tripartito entre o Partido Socialista, o que queda del, en Lugo, o BNG, a persoa que provoca todo isto é que iban a apartar o señor Tomé. Veremos se hai coherencia por parte do Partido Socialista, xa sabemos que non a vai haber. Veremos se hai coherencia por parte do BNG e todo o que dixeron este tempo, toda esa postura que estaba mantendo, a manteñe no momento decisivo. O Partido Popular non lle fai falta pactar con ninguén para acceder á presidencia da Diputación. Fomos a lista máis votada e, polo tanto, non hai que facer ningún pacto con ninguén. Veremos se o BNG, que sí que tería que pactar coa persona que estiveron denostando, que se negaron incluso a ir a órganos colexiados dos que el formaba parte aínda, ata que deixou de ser presidente da Diputación, veremos se agora mantén esa coherencia ou perde absolutamente toda a coherencia e toda a legitimidade facendo o contrario do que estuvo dicindo durante todos estes días. Boa tarde. Queríalle preguntar por 3 asuntos. O primeiro é a súa opinión sobre o que está facendo o presidente dos Estados Unidos, non só en Venezuela, sino as amenazas a outros países, por exemplo, Groenlandia, no que, nas augas están varios barcos galegos, por exemplo, faenando. O segundo asunto é sobre a declaración de Feijóo ante a xuíza que investiga a Dana. Por que cree vostede que Feijóo dixo nun primeiro momento que estivo en contacto en tempo real con Mazón e ante a xuíza dixo que, en realidade, ese contacto non empezou ata as 8 da tarde? Por último, queríalle preguntar pola situación de Vox e a súa previsible entrada nun goberno en Extremadura co PP. Fai isto que a súa posición, vostede sempre falou de que en Galicia non tiña representación parlamentaria Vox, cree que debilita esta posición, preocúpalle que poida ser unha ameaza para esta situación en Galicia? Gracias. Bueno, a primeira pregunta. A mí, desde logo, non me gustan en absoluto as formas do presidente de Estados Unidos. Tamén penso que, afortunadamente, o estamos vendo das ameazas actuais respecto a outras actuacións, o que logo sucede, sole haber variación, e esa variación é mellor. En todo caso, creo que o que ten que facer Europa é prepararse, non estar a velas vir e, polo tanto, tomar nota da situación e ter un protagonismo político e unha forza que, na miña opinión, estábamos perdendo e que debemos exercer e que temos capacidade para poder exercela, e, polo tanto, cando hai ameazas e cando pode estar ameazada a soberanía dun país, o que temos que facer é, para iso temos Unión Europea, saber defendernos e saber exercer tamén a nosa posición. Tamén agardo que, ameazas que se poden estar producindo, finalmente non se produzcan, xa están sendo, ademais, matizadas por algúns membros moi cualificados do Goberno de Estados Unidos. A segunda pregunta, mire, a verdade é que non vin a longa declaración do presidente Feijóo o venres pasado. Ele explicou todo aí, é un asunto que está sometido agora mesmo a un procedimento judicial, é unha declaración como testemunha, cumprindo a súa obrigación de decir verdade, e eu me remito o que dixo ali e os argumentos sobre o que dixo, lóxicamente, que mellor pode explicalos, e creo que fixo, foi o interesado e quen fixo esas declaracións. Respecto á terceira pregunta, volvo a dicilo, en Galicia non existe Vox, volvo a dicilo, afortunadamente, e creo que non existe porque as galegos, maioritariamente, estaban unhas cantas convocatorias, por lo tanto, preguntas e peticións de confianza, estiman que existe un partido que merece a súa confianza e que é unha alternativa frente aos desprezos que estamos vendo, me refería antes ao financiamento, por parte do Goberno central. Eu creo que é unha parte importante do apoio que está tendo Vox noutros lugares, un desafogamento, unha reacción frente a actuacións do Partido Socialista, todo o que estamos vendo, pero creo que tamén aí está a responsabilidade de pensar que todo isto
se consigue cambiar, frenar cun cambio de goberno, polo tanto, ese cambio de goberno que eu agardo que se traducen apoios maioritarios ao Partido Popular nas comunidades autónomas que hai eleccións e tamén cando se produzcan a nivel xeral xa se dá en Galicia e agardo que así se manteña e que sigamos sendo merecedores de todo iso. Por lo tanto, palabra preocupado non, atento e intentando seguir acertando no goberno para que os galegos consideren que necesitamos que seguimos merecendo apoio mayoritario e, por lo tanto, unha opción como Vox non ten entrada en Galicia con independencia que poida suceder en outras comunidades autónomas. Bo día, presidente. Dúas cuestións. A primeira tamén en relación co acordo a Mercosur. No caso de finalmente se producir, valora a Xunta da Galiza algunha medida directamente cara ao sector agrogandeiro que lle pudera axudar ante esta situación. E a segunda cuestión sobre os orzamentos propostos pola ministra María Jesús Montero. Están preparando desde a Xunta da Galiza unha proposta alternativa e, de ser así, en que consiste? Perdón, a segunda pregunta era? Sobre os orzamentos, se están a preparar unha proposta alternativa desde a Xunta da Galiza. Os orzamentos? Da ministra María Jesús Montero. A proposta de financiamentos. Correcto. Vale. Bueno, vamos ver, eu creo que o tema de Mercosur ten a suficiente entidade ou características globais para que o seu impacto, sin persuizo de que podamos intentar facer todo o posible dende Galicia, non deixamos de ser unha comunidade autónoma e estamos falando dun impacto global e amplísimo en todos os sentidos, tamén nas súas cuantías económicas. Por lo tanto, eu agardo que a Unión Europea, que é a que está negociando en nome de todos os países e, por lo tanto, en nome de todas as comunidades autónomas, teña claro que esa salvagarda ten que estar establecida, porque sería unha moi mala solución que eso ao final non fora así e que se deixara en mans, xa non digo das comunidades autónomas, creo que sería imposible, mellor nun primeirísimo momento, pero non despois, sino incluso en mans dos países as medidas correctoras, porque ademais creo que sería unha mala medida. E ademais, tampouco creo nin apoio que sexe un sistema de compensación onde uns sectores salen especialmente beneficiados a cambio de que outros salgan especialmente perxudicados. Desde logo non pode ser, e non pode ser respecto ao sector primario, e dirémoslo onde faga falta, e faremos aquilo que este nas nosas capacidades e competencias. Só estamos facendo, por certo, intentando transmitirlle a Unión Europea que non pode haber baixada de fondos respecto á PAC, a Política Agraria Común, e tamén os fondos pesqueiros, os FEMPA e outro tipo de fondos que apoian a unha industria fundamental en Galicia. Por lo tanto, creo que isto é moito máis, e por iso eu agradecín a toda agora, porque percibo que nesto o Goberno Central, especialmente no tema pesqueiro, o tiña claro, ou eso nos conta, ou eso dio o ministro Planas, que hai que facer ese traballo consuntamente. Se isto deixamos en mans das comunidades autónomas, non vai funcionar. Se traballamos consuntamente con o noso Goberno Central e varios gobernos centrais, creo que aí sí que podemos ser moitísimo máis eficaces. Para todo o tema de Mercosur, e tamén insisto que se está decidindo, se vai decidir nestes meses, os fondos para o sector primario, fondos pesqueiros e fondos agrícolas. Respecto a outra pregunta, bueno, volvo un pouco á pregunta inicial se me facía. A ver o que nos contan no Consello de Política Fiscal e Financeira. Dende logo, se o que pretenden é solucionalo con reunións bilaterais, como intentaron facer saco a condonación. Que foi da condonación? Eu recordo eses 4.000 millóns de euros que se decía que iba a recibir Galicia. Onde están? Xa nin falan deso, agora están co tema do financiamento, que é o que vimos reclamando dende o principio. Eu non creo en negociacións bilaterais, porque as negociacións bilaterais fan imposible que se manteña un sistema igualitario e de solidaridade e de equilibrio en todo o territorio nacional que a Galicia lle convén especialmente. E esas negociacións bilaterais van dirixidas a rompelo. É imposible con ese sistema beneficiar a todo o mundo. Isto que están dicindo non é certo e non vale decir que todo o mundo aumenta. O que hai que facer é compararse co que aumentan outros e co que debería ser nun sistema objetivo o aumento conxunto. E Galicia aí sale moi perxudicada e non creo que ninguna negociación bilateral o fora a arranxar, porque sería en detrimento de outros e estaríamos no mismo. E, por lo tanto, para ceder e chegar a un acordo que a todos satisfaga, cedendo todos un pouco, hai que facelo con transparencia, todos xuntos e dende o principio. E esa é a postura de Galicia,
e, dende logo, é a que imos manter, porque creo que é a que Galicia lle convén, incluso lle diría, por calquera postura que poida manter o meu partido, algunha comunidade autónoma do meu partido, ou calquera que teña que opinar neste asunto. É o que lle convén a Galicia e o que vou manter. Por iso me parece increíble que forzas políticas de Galicia estén defendendo outra cousa. Moi ben, moitas gracias.